Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. A Ra que non sabía nadar. Olga, podíamos facer unha cabana, unha ben grande para podermos vivir todos nela. Iso! Eu quero que sexa unha casa moi grande con cociña e todo. Como que con cociña? Non é unha casa para cociñar, é para xogar. Xa sei que non é unha casa para cociñar, pero estaría ben. Ola, raíña, que tes? Por que estás chorando? Nunca na vida souben nadar. Nin sequera me atrevo a meterme na auga por se afogo. E como sabes que non sabes nadar se nunca probaches? Tens que probar polo menos unha vez. Así xa sabes se sabes ou non sabes. Ai, Anda, respira fondo e salta a auga. Estamos nós aquí para axudarche. Se che pasa algo, sacámoste. Anda, ánimo. Estamos aquí nós por se facemos falta. Raíña, non marches, axudámosche nós. Coitadiña, Ra, tiña tanto medo que nin quixo probar. A ver se os nosos amigos a viron. Ola, Ola, bos bos días. días. bos días. Bos días. Bos días. Non viríades unha Ra pasar por aquí dando choutos? Como que unha ra? Aquí non hai ras. As ras están todas no lago a nadar. Eu non vin pasar por aquí Ra ningunha. Hai un chisco estivemos con a Ra que estaba moi triste porque non sabía nadar e tiña medo de que os seus amigos non lle axudasen. Dixémoslle que lle axudábamos nós, pero marchou de ali moi tristeira. Todas as ras saben nadar. Iso non pode ser. Todas as ras saben nadar. Iso non pode ser. Repite lo que eu digo, és un papagaio. Non son un papagaio, son unha becerra. Talalo é un papagaio. Talalo. Talalo. Esperta. Talalo. Talalo. Ti és unha becerra. Iso xa o sabía eu. Verdade que és un papagaio? Pois se non viste la Ra por aquí, nós imos seguir buscando por ela. Hola, raíña. Mira unha cousa, sabemos dun método para aprenderes a nadar. Atende, ves esa poza de aí? É tan pequena que é imposible que foques nela porque non é nada fonda. Teste que meter dentro e vas ver como non che pasa nada. Anda, salta para a poza conmigo. Ves, non é fonda. A min dame auga polos ollos. Agora tes que facer como fago eu. Nada, nada. Nada, nada, nada. Nada, é nada, é nada. Ves como non era tan difícil? Agora tes que facer o mesmo no lago grande.
moi ben o fixemos. Formamos un equipo estupendo. A ver esa man, bate aí. Oi, Milo, e logo que foi da ra que andabades a buscar? Pois foi de maravilla. Vimos a ra agachada nunhas ervas xunto ao lago porque a pobriña tiña medo de nadar. Pero aprendémoslle. Adestramos nunha poza pequena. E dali xa foi ao dereito pro lago. E vos, que estivestes facendo aquí? Que fixemos? Pois saturar a papagaio esta, que anda a repetir cada cousa que se di. Oh, e quen vai querer repetir cada cousa que se di? Ves como andas a repetir, papagaio pequeno? De verdade pensas que son un papagaio? Cría que sabías que son unha becerriña.